con María Faisa que colgamos, tíome, que aproveitas te das mufas bromas que firen, intimidas, ofenden, forzas a ter relacións sexuais, queres controlala, faz chistes na xa de outros e asasinas. Non queremos máis cómplices da violencia machista. A loita continúa nas rúas. Grazas. Porque o luns imos ir á manifestación que hai en Vigo a 8, que se non me equivoco sae de Vía Norte. Entón esperamos, agardamos que voidades vir con nós. Moitas danos xa estaremos en Vigo, pero outras igual van en bus, así que se queredes vir con nós podedes pasar por aquí e falamos para quedar na hora e todo. Como a sempre, grazas por vir. Nada, simplemente dicirvos que xa temos os calendarios do ano que ven, que todas estas cousas, as faixas e todo o que facemos custa cartiños e temos que sacar de algún sitio. Como somos autofinanciadas, pois nada, queremos pedirvos un poquinho de axuda e ademais este ano é moi interesante porque temos a 12 mulleres, bueno, máis da 12, presentadas no calendario. Agardamos que vos guste. Boa tarde ou bo día.